Sí, dos nosos material. E luz non pode. Non pode. Sí. Bos días, damos inicio á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de Allariz, a día 14 de maio de 2024, sendo as 13:32. Empezamos polo punto número 1, actas, aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior correspondente ao 24/1/2024 por parte dos grupos, Grupo Popular, correcto, Grupo Socialista. Procedemos entonces á votación do punto número 1, aprobación se procede do borrador, como decía, da acta da sesión plenaria celebrada o 24/1/2024. Votos a favor? Apróbase por unanimidade a acta. Punto número 2, resolucións adoptadas pola Alcaldía dende a última sesión, pois dar conta de que están a disposición en secretaría todas estas resolucións para que podan ser vistas, se é necesario, por parte dos grupos municipais. Punto número 3, dar conta ao decreto 2024-0148 polo que se aproba a liquidación do orzamento 2023. Bueno, como todos os anos, informar que este é únicamente un punto no que é obrigatorio na primeira sesión plenaria dar conta da liquidación, despois haberá o debate da conta xeral e únicamente por requisito legal hai que dar conta de cual foi a liquidación do exercicio 2023. Entonces, bueno, pues paso a dar conta a todos os membros desta corporación que o resultado presupuestario axustado do orzamento 2023 da conta, da liquidación do 23 son 295.428,67, que os dereitos reconocidos netos totales ascenderon a 6.169.109,02, que as obrigas reconocidas netas ascenderon a 5.300.855,95, das operacións non financeiras os dereitos recoñecidos ascenderon a 591.302,23 e as obrigas recoñecidas netas a 1.037.124,29. Por lo tanto, estamos falando dun resultado presupuestario do exercicio de 6.074.041,35 en dereitos recoñecidos frente a 6.537.545,98 de obrigas recoñecidas netas e, por tanto, con un resultado presupuestario de 226.495,37 euros que, despois dos axustes necesarios que aparecen aquí no que ten que ver cos créditos gastados financiados con remanentes de tesourerías, con desviacións de financiación negativas e casas de financiación e cos desvíos de financiación positivas, pois dá o resultado presupuestario axustado que comentaba antes, que son 295.428,67. No que ten que ver co estado de remanente de tesourería, dar conta tamén que no que ten que ver cos fondos líquidos, a final ascende a 305.208,43, nos dereitos pendientes de cobro a 448.073,94. Hai que recordar que estamos falando do estado do remanente de tesourería a 31/12. Por lo tanto, agora, esos dereitos recoñecidos xa están cobrados, boa parte, algúns ainda en estes días, que se cobrou algún deles, por lo tanto, este a liquidación do 2023 e as contas que estamos dando aquí, lóxicamente, son as do exercicio 23, non as de hoxe, non? No que ten que ver cas obrigas pendientes de pago 231.086,05 e no que ten que ver, por lo tanto, co remanente total de tesourería, pois ascende a 579.903,54 euros. Entonces, isto sería a liquidación, dar conta deste decreto de liquidación do orzamento, que, como decía, é únicamente dar conta del para que sea coñecido por toda a corporación municipal e que vai incorporado á conta xeral, lóxicamente, que será sometida a debate por parte dos grupos. No punto número 4, eleccións europeas, do 9 de xuño de 2024, sorteo dos membros das mesas electorais. Entonces, cando queiras, procedemos entonces ao sorteo. A ver se non me falla a impresora.
No, pero comentábame a secretaria que onte en moitos concellos estiveron todo o día mangados co tema porque non lles E iba o que onta tarde programa. non iba a internet, casi nada, quedaba colgado por momentos. No, pero era o programa da Era o propia programa. do Pero onte estaba mal. Faría Monte. Había tantísimos a vez facendo pleno, tantísimos. Que fallaba a plataforma deles. O programa. Nos facemos co programa de Google, así todo. Facemos co programa. A nós eso non se afecta, pero onte internet iba mal. A tarde iba mal. Que se... Se dobla. Damos como sempre para a acta con todos os titulares, non? Non lemos todos os suplentes porque senón son... Agora como hace audiovisual, se non se quedaba por escrito xa está, pero... Vale. Distrito 1, sección 1, mesa A, Iria Fernández Rodríguez como presidenta. Primeiro vocal, Sergio Luis Fernández Martiño. E segundo vocal, Manuela Álvarez Bande. 1B, presidente, Miguel Ángel Rodríguez González. Primeira vocal, Raquel Pérez Rancaño. Segunda vocal, Alberto Rodríguez Álvarez. 1-2A, Santa Mariña de Augas Santas. Presidenta, Eva Quintas Rejo. Primeiro vocal, Nayara Piñeiro Fernández. Segundo vocal, María José Conde Conde. 1-2B, Meire. Presidente, Esteban Sánchez Escudero. Primeira vocal, Mónica Rodríguez Delgado. Segundo vocal, Ángel Cid Rodríguez. 1-2C, Padre Feijóo. Presidente, Manuel Escribano Fernández. Primeiro vocal, Víctor Conde Cid. Segundo vocal, Sonia Losada Conde. 1-3A, IES Allariz. Presidente, Marcos Cid Pérez. Primeiro vocal, Iago Cid Fernández. Segundo vocal, Noa Cid Costa. 1-3B, IES. Presidenta, María Teresa García Cebreiros. Primeiro vocal, Jorge Feijóo Calviño. Segundo vocal, Marcos López Salgado. Ten que haber sí. Hai aquí. Sí, 1-3C, sale partido que está aquí. Antía Piñeiro Balbís, presidenta. Juan José Tauste García, primeiro vocal. Demetrio Piñeiro Iglesias, segundo vocal. 2-1A, Quiroás da Igrexa. Presidente, Antonio Abadín Quintana. Primeiro vocal, Rubén Álvarez Domínguez. Segundo vocal, Abraham Herrero Menor. 2-1B, CEI Padre Feijóo. Presidenta, Ana Domínguez Fernández. Primeiro vocal, José Antonio González Fernández. Segundo vocal, José Manuel Quintas Rodríguez. Estos son os membros entonces das mesas electorais. Bueno, recordar que hai pleno extraordinario, por lo tanto que non hai ni rogos e preguntas, que teremos eso, pleno ordinario, que aínda que, bueno, pues, polo que falábamos outro día da festa do boi, pois teníamos que movelo unhos días porque coincide en plena festa do boi, tería carácter ordinario e, por tanto, tería rogos e preguntas e sería de carácter ordinario. Bueno, sin máis cuestións, entonces, levántase a sesión sendo as 13 horas e 42 minutos.